Pontevedra conta xa cunha web municipal de comercio online e ponte.com permite a todos os veciños e veciñas coñecer todos os servizos comerciais que ofrece a cidade e todo a distancia dun só clic. A través desta web os pontevedreses poderán mercar produtos e tramitar reservas de citas. Non só é unha plataforma para a venta online de produtos, senón tamén ten unha parte que de servicios, como ten Manuel, pois para reservar citas tamén, non? Entón, é unha parte diferenciada tamén que ten o portal respecto a outros e-commerce, que os usuarios poden reservar aí pois, as súas citas ou servicios que habitualmente o fan pois, directamente por teléfono. Polo de agora, ponte.com conta con 115 comercios adheridos, pero os establecementos locais poden seguir sumándose a esta nova iniciativa. Este é o ano precisamente para utilizar estas ferramentas, pero non para utilizar outro tipo de plataforma, senón para utilizar a nosa, a plataforma que permite mercar no comercio local, axudar os nosos, que é unha frase que levo repetindo dende o confinamento. En canto aos envíos, os prezos varían en función do código postal e o peso do artigo. A nivel local, o envío terá un custe de 2,99 € por un paquete de 10 kilos. O que a plataforma sí que ten unha estrutura para envíos de paquetería normal, que fixemos un convenio con Correos, cunhas tarifas moi accesibles para os usuarios, con repartos a 48 horas a todo o territorio nacional, e no territorio local involucrouse unha empresa local como é Pedaleando, un sistema ecolóxico. Entonces, pois aí se salta automáticamente o usuario cando fai a compra, por cercanía se salta unha compañía ou outra. Os comerciantes da cidade ven esta ferramenta como unha nova oportunidade para aumentar as súas ventas, sobre todo tendo en conta as consecuencias negativas que trouxo a pandemia nos seus establecementos. Pois que se poda xenerar un maior coñecemento por parte da población, non, dos comercios que estamos, sobre todo, vou facer un pouco de publicidade da parda, non, xa que estamos ali, non, pero das zonas que crecen máis, que están crecendo, hai moitas veces que descoñecemos que comercios hai en determinadas zonas, non? E se somos visibles nun portal, eso pode xerar pois que a xente, pois en vez de baixar vai a ir a 1 kilómetro 2, quede na zona na que vive, non? E potenciar o comercio da zona. Considero que las personas deben de saber, no solamente a nivel de Pontevedra, porque estamos hablando de Pontevedra, pero esto se puede llevar a todo el mundo. Es decir, yo ahora mismo estoy llevando mi negocio a un nivel superior, donde personas ya no solamente de aquí de Pontevedra, sino del resto de España y a nivel mundial van a conocer todos mis servicios y mis productos, y daré a conocer, por supuesto, pues Pontevedra y todas las oportunidades que tienen de saber que aquí, en Galicia, tenemos un producto maravilloso y tenemos cosas que pueden darse a conocer y que ahora mismo nadie las está conociendo. A web ponte.com está marcada dentro da plataforma Ponte Lovers e para a súa execución contouse cun orzamento de 8.000 €.